estacións de buses. Non é normal como teñen os baños públicos en xeral. É dicir, que pasa aí? Tú entras, unha vez entrei nun baño da estación de buses, había arañas con mascarilla. Non é normal. Que pasa aí dentro? Hai toxicidade. Eso é nocivo. Entras, tens que entrar de cuquillas, tens que abrir as portas con rodillos. Bueno, todo é asqueroso, absurdo. Ese é outro. Te chegas e todo, absolutamente todo, está mollado. As que dan ganas de insulto de información e dicir, duchaste un can aí, e despois matástelo, pero con sangre, sabes? Ensayando un San Bernardo mínimo 2, sabes? Bueno, todos os baños, cando queres entrar no váter, non? Os váteres tenden a estar máis ben destrozados a saco, sabes? Entón, ti chegas para intentar entrar aquí, non? A ver se se pode, non? Pois entras, o primeiro que ves é que a porta está rota, o pasador atascado, o váter moi sucio e non hai papel, bueno, o sea, hai máis, non? O siguiente, non? Resulta que no segundo entras e o váter está roto, o papel atascado, a porta moi sucia e non hai pasador, bueno, non hai pasador, bueno, hai que pasar. Terceiro, non, hai outra porta máis, non? Chegas ao terceiro e dices, vale, resulta que no terceiro o pasador está roto, o váter atascado, o papel moi sucio e non hai porta. E dices, ti, vale, ok, moi ben, un váter sin porta, eso perde bastante, sabes? Que non teña papel, que non teña pasador, tens que aguantar a porta, vale? Pero que non vas a porta, tío, hai que ter uns huevazos para...